Bueno, moi boas tardes, benvidos e benvidas a esta primeira edición da Gala do Deporte de Salceda. Moitísimas grazas á Escola de Danza e Música máis son do Porriño por esa transgresor maneira de comezar esta gala con esa exhibición de hip hop e dancehall. Como dicía, Salceda vístese hoxe de longo para recoñecer o traballo, o esforzo e a dedicación dos deportistas da vila. Son moitos e moitas as deportistas que veñen destacando en Salceda, que é un concello que aposta polo deporte, que ten trazada ademais unha liña de proxectos de mellora e adecuación das instalacións deportivas e de apoio ás entidades que se implican na concienciación e na práctica activa do deporte e que poñen, por tanto, o Concello de Salceda no mapa do deporte en mayúsculas. Todo ese traballo non sería posible sen o esforzo e o tempo que cada un dos clubes e entidades deportivas dedican ás súas disciplinas. Así que, en nome do Concello de Salceda, grazas a todos e a todas. E como son moitos e moitas os deportistas que poderíamos homenexear aquí esta noite, porque esta era unha débeda pendente do Concello de Salceda con todas as entidades deportivas da vila desde hai anos, recoñecer o seu traballo e o seu esforzo, pois son moitos. Esperemos que esta sexa a primeira de moitas galas do deporte que virán daqui en diante e que poidan ser homenexeados todos os que o merecen, que son moitos, pero para poder acotalo hoxe nesta primeira gala do deporte foi imprescindible, evidentemente, facer unha selección. Os nomes das persoas galardoadas foron elexidos por unha mesa de representantes integrada por membros dos clubes deportivos e das formacións políticas con representación municipal. Dese xeito chegouse, pois, ás 10 categorías destacadas que serán homenaxeadas hoxe. Entregaremos 14 premios, 18 mencións especiais e 2 recoñecementos especiais. Antes de comezar a entrega de galardóns, quería pregarlles xa, bueno, pois é cuestión de educación que os móviles estén apagados, pero, por favor, non fagades fotos, non vades a ter a mellor exclusiva, porque hai fotógrafos oficiais que vamos a servir unhas fotos impresionantes de cada un dos galardoados para que non nos estemos levantando, non vos estedes levantando para, evidentemente, todo o mundo quere ter o do seu fillo, do seu irmán, do seu primo ou seu pai, pero ides ter unhas fotos maravillosas a vosa disposición despois, así que guardamos o teléfono e atendemos que será o mellor. E imos comezar xa dándolle a palabra para estrear esta primeira gala do deporte ao alcalde de Salceda, Marcos Besada. Ben, moi boa tarde e noite a todos e a todas. Un placer que este auditorio municipal este hoxe cheo de persoas dedicadas ao deporte. De alguma maneira estades hoxe aquí a gran familia do deporte de Salceda e quixera darvos a benvida en nome de todos e de todas os que formamos o goberno municipal, por suposto, o conxunto da corporación municipal, que, como moi ben dixo Ana, a quen é un placer que aceptara hoxe presentar e coordinar esta gala, pois é para nós un auténtico placer recibirvos a todos e a todas, a ese extenso e gran número de persoas que conformades e constituídes a familia, como decía, do deporte de Salceda. Quixera tamén hoxe, dunha maneira especial, porque hai presencia de persoas que para todos e para todas nós forman parte da nosa vida, da nosa memoria persoal e tamén, por suposto, da nosa memoria deportiva e colectiva. Ese espírito Altamira, dese colexio Altamira, que hoxe, a verdade, que é un placer e un honor que tantos e tantas que nos aprenderon valores, e moi especialmente a cultura do traballo, do esforzo, que ten o seu recoñecemento polo mundo adiante das xentes do Val do Caselas, das xentes de Salceda, e que se reflicte e se vai reflectir nesta gala no mundo do deporte, a eses profes, a eses mestres e mestras que se dedicaron boa parte da nosa vida e que fixeron que fructificara tanto en todas as ciencias e, por suposto, tamén na parte deportiva. Vaya, con vosso permiso, ese aplauso para todos e todas elas, eses profes e profes. Chegou o día de recoñecer ese traballo colectivo e teño que recoñecer tamén, temos que recoñecer que este é un punto de inflexión.
pretendemos de alguma maneira facer honra dese sentir Salceda, dese emblema, dese eslogan, dese principio que é basicamente honrar o noso pasado, a nosa memoria colectiva, neste caso no mundo do deporte, traballar, como estades traballando no noso presente, e sobre todo, e máis importante, construir entre todos e todas o noso futuro. O futuro do noso deporte que se basea nese honrar pasado, nese traballar no presente. Salceda, moitas grazas. Bueno, Aristóteles, non vou dar aquí unha clase de filosofía ni moito menos, pero deixou escrito que os hábitos vos adquiridos na mocidade son os que marcan a diferencia, por iso a importancia da práctica do deporte desde nenos, porque contribúe ao desenvolvemento persoal a través dos valores que transmite, valores, lembramos como son o esforzo, a superación, a perseverancia, a igualdade, o respeto, a solidaridade e o compañeirismo, pero tamén nos ensina a saber enfrontar o éxito é importante tamén, o fracaso, saber gañar e perder, e iso no futuro vai nos axudar a saber xestionar as emocións ao longo da vida. E se hai alguén en Salceda que é un referente no eido do deporte, da educación en valores que leva implícito, ese é o padriño desta primeira gala do deporte de Salceda, un exemplo de promoción, de constancia, de traballo que colleu as rendas do deporte base en Salceda, cando non había escolas deportivas municipais, e compartiu esa paixón coa de mestre de educación física no Colexio Altamira e tamén no Colexio Pedras Rubias durante nada máis e nada menos que 38 anos. Recibimos con forte aplauso o padriño desta gala, Luis Alonso Rodríguez. Xa leva unha semana cos nervios a flor de pel. Estivemos ensayando, eu penso que isto vai a sair de maravilla, pero contanos como te sentes sendo nomeado o padriño da primeira gala do deporte de Salceda, que supón para ti? Bueno, primeiro moi nervioso, pero tamén me síntome moi contento, moi feliz, porque o que se está aquí premiando, de alguna maneira, é o traballo que se fixo durante moitos anos no Colexio Altamira por toda unha comunidade educativa, polos pais, polas nais, pola AMPA, polos mestres, polas mestras e sobre todo por unhas xeneracións maravillosas de alumnos e alumnas. Moitos deles están por aquí hoxe. Diso che iba a preguntar, porque que se sente cando, porque polas túas mans e polas vosas mans desa ampla representación de profesores do Colexio Altamira e de Pedras Rubias que estades hoxe aquí, polas vosas mans pasaron moitos dos rapaces que logo triunfaron e que moitos deles van a ser recoñecidos hoxe aquí e que teñen uns palmares excepcionais. Que se sente cando un sementou algo que ahora está florecendo desa maneira? Bueno, síntese moita alegría, un orgullo especial, pero realmente os verdadeiros protagonistas son eles e elas, porque eu creo que detrás de cada triunfo hai moitísimo esforzo, sobre todo a nivel personal, pero tamén moitas veces a nivel familiar. Realmente estou emocionado. Non nos cabe a menor dúbida, e nervioso tamén. Para ir rematando, Luis, porque temos unha gala e moitos premios que entregar hoxe, quería que ti, como experto nisto, non é de educar en valores, sino deporte, hai unha idade a que aconsellas a práctica do deporte, que se comece coa práctica do deporte, ou nisto non hai idade para empezar? Eu creo que non hai idade nin para empezar, nin para rematar. Dou fe, eu empecé tardísimo. Pero eu creo que nos primeiros anos o deporte ten que ser xogo, ten que ser divertimento, ten que ser pasalo ben. Iso é fundamental. Debía ser sempre así, pero despois as exigencias son outras, non? Despois, cando nas categorías base, eu creo que o fundamental para min é a educación en valores, os valores do deporte. Eu creo que hoxe en día, moitas veces, todos pechamos os ollos cando vemos esas imaxes terribles pola tele, verdade? Eu creo que o máis importante hoxe en día é iso,
o non a violencia de ninguna maneira, o non a discriminación, o si a igualdade, o respeto aos adestradores, adestradoras, o público, os contrarios, o saber gañar, o saber perder, que non é fácil moitas veces, non? E un sí rotundo tamén a constancia, aquí está o exemplo, o esforzo, a superación. E agora, pido que quedes aquí comigo porque imos a facer entrega dos primeiros galardóns desta noite e imos a comezar co premio Escola Base que vai nesta primeira edición para a Escola Deportiva Municipal de Salceda, fundada no ano 1999 co objetivo de promocionar a actividade deportiva e tamén difundir eses valores de integración e superación entre a mocidade de Salceda. Na actualidade acolle nada máis e nada menos que 469 nenos e nenas en 8 disciplinas que son bádminton, baloncesto, balonmán, fútbol sala, judo, patinaxe artística, tenis e capoeira. Vai entregar o premio o padriño da gala Luis Alonso e recollen Juan José Rodríguez, secretario da Escola Deportiva Municipal, e Martín Acuña, presidente. Fortes aplausos para a Escola Deportiva Municipal de Salceda. Grazas. E continuamos co segundo premio desta noite, premio neste caso ao mellor equipo clasificado. O galardoado nesta ocasión é o equipo infantil feminino de balonmán da Escola Deportiva Municipal de Salceda. Foi segundo clasificado e logrou o ascenso a División de Honra na temporada 2017-2018. Entregan o premio o alcalde de Salceda, o padriño Luis Alonso, e recolle todo o equipo de balonmán feminino e as cadetes que permitiron ese ascenso a División de Honra. Grazas e parabéns, rapazas, e a colleitar moitos éxitos. Bueno, imos facer esa foto que eu prometera e non vai a ser que despois queda alguén sen esa foto merecida do equipo infantil feminino de balonmán da Escola Deportiva Municipal de Salceda. E está, esa foto oficial. E agora sí, despedímolas. E imos agora con outro premio, neste caso, o mellor evento deportivo, que nesta primeira edición recae
na Corre por Salceda. O 6 de maio celebrouse a sexta edición desta carreira popular que comezou alá polo ano 2012 con outro nome, daquela chamábase 10K, e que logo mudou a Corre por Salceda. Está organizada pola Escola Deportiva Municipal e o Concello de Salceda, un evento que nesta última edición, en maio, tivo un gran éxito de convocatoria, reuniu a 800 atletas de todas as categorías. En este caso temos que facer mención especial a Luis Manuel Rodríguez Caballero como colaborador da carreira, tamén moi importante labor que desenvolve nesa organización a Bolsa de Voluntariado como parte fundamental para que se desenvolva un evento deste tipo. Entrega o premio o padriño Luis Alonso e recolle, neste caso, o alcalde Marcos Besada. Parabéns, e agora imos a despedir ao padriño. O padriño, alcalde, por favor, non se nos vaya, por favor, porque ao padriño tampouco se nos vaya, que se me van todos, que me deixen a persoa, porque o alcalde vai facer entrega, evidentemente, ao padriño desta primeira edición da Gala do Deporte dun agasallo, pois, en homenaxe a ese traballo, ese esforzo, esa dedicación durante 38 anos na Agora sí, despedímonos. Alcalde, Luís, moitísimas grazas, parabéns. Don Luís, que era como coñecíamos nós, polo menos na nosa xeración era Don Luís. Continuamos agora coa entrega de galardóns, neste caso, e os patrocinadores son imprescindibles para que os equipos poidan competir e sair adiante. Neste caso, o grupo José Antonio Lemos patrocina desde o ano 2005 o equipo referente do fútbol, o Fútbol Club Caselas, e actualmente outros 4 equipos, 2 de balonmán, o Albi masculino e Prebenxamín feminino, e 2 de baloncesto, que son o infantil masculino e feminino. Pido para entregar o premio a presenza da concelleira Carla Pérez e recolle o premio José Antonio Lemos. Parabéns, concelleira, queda aquí con nós, porque vamos a continuar coa entrega de premios. Neste caso, o mellor adestrador, que recae na figura de Ignacio Patiño Revuelta, que é xogador e adestrador, foi xogador e adestrador de base no Ar da Coruña e Chapela, onde conseguiu o ascenso a Liga Asobal como xogador, e como adestrador o Campeonato Galego cos cadetes. Durante 4 anos foi segundo adestrador do Teucro e coordinador da base, adestrador en Primeira Nacional da Sar Redondela e o Atlético Novas do Rosal, e durante 8 anos adestrador de categorías base en Salceda, onde logrou a segunda posición na Liga e o ascenso do equipo infantil femenino de balonmán das escolas deportivas municipais. Forte aplauso para Ignacio Patiño Revuelta. Parabéns a Ignacio. E continuamos, imos agilizando porque son moitos, como dicía, os premios que imos entregar esta noite, non nos queremos alongar. A concelleira Carla Pérez vai a facer a entrega do seguinte premio tamén, neste caso a unha vida dedicada ao deporte. Neste caso recae na figura de Francisco
Rodríguez Carnero, mestre de Educación Física no Colexio Público Altamira entre os anos 76 e 86, adestrador do Caselas entre os anos 89 e 90 en regional preferente. Como xogador estivo 10 temporadas no Arenteiro do Carballiño, que é ademais a súa vila natal, unha temporada no Compostela e unha no Lugo, e durante 12 cursos académicos formou parte do equipo de fútbol sala do Colexio Público Altamira. Noutro deporte, neste caso máis estático, fundou o Clube de Xadrez Altamira. Entrega o premio Carla Pérez e recolle o homenaxeado Francisco Rodríguez Carnero. Grazas, Francisco Rodríguez Carnero, e grazas á concelleira Carla Pérez. E imos continuar agora co seguinte premio. Neste caso tamén son premios individuais. Premio ao deportista masculino con maior proxección. Nesta categoría, pois o xurado, a mesa de representantes, elixiu a dous, porque os seus palmarés son igual de espectaculares e difícil, xa decía ao comezo, foi difícil a selección, e neste caso son dous os elixidos igual por igual, non hai ningún mellor que outro. Brais Caride Rocha, piragüista en augas bravas na modalidade C1, un palmarés que é envexable o seu. En 2017 conseguiu o cuarto posto na primeira Copa de España de Sor, terceiro na segunda Copa de España de Dumbría, terceiro no Campeonato Galego e campeón de España na sede de Urquel. En este ano 2018, primeiro ano como cadete, conseguiu o quinto posto na Copa de España de Ortez, 13º na segunda Copa de España en Mondariz, terceiro no Campeonato Galego e campeón na modalidade de C1 Patrullas no Campeonato de España e tamén no Galego. Actualmente, Brais prepárase no Centro de Alto Rendemento de León para a próxima temporada en que competirá como cadete. Entrega o premio Dolores Castiñeira, primeira tenente de alcalde, e recolle Brais Caride Rocha. Bueno, queda con nosa concelleira Dolores Castiñeira porque imos co segundo premio ao deportista masculino con maior proxección, que neste caso para Aarón Mariño Domínguez na modalidade de ciclismo. Comezou Aarón na Fundación Óscar Pereiro, militou no Club Ciclista Cidade de Lugo nas dúas últimas temporadas no grupo deportivo Supermercados Freud. No seu palmarés tamén nada envexable, o sea, envexable, quero dicir, gañador do Gran Premio Concello de Cambre, do Díptico de Vigo, campeón galego de crono por equipos, líder da clasificación de montaña Vuelta a León, 12º posto na Vuelta a Vizcaya, convocado coa selección galega nos últimos 4 anos, compete en carreiras con profesionais, como na Volta a Portugal do futuro, e segundo clasificado no ranking galego sub-23. Entrega Dolores Castiñeira, primeira tenente de alcalde, e recolle a Aarón Mariño Domínguez. Parabéns a Aarón e a seguir virando roda. Imos agora co premio, neste caso na categoría feminina, premio deportista feminina con maior proxección, neste caso tamén son dúas as galardoadas. Sofía Álvarez Núñez, do Clube Badminton As Neves, no seu palmarés ten un haber tamén envexable. No 2016, bronce individual no Campeonato de España sub-11 e ouro no Campeonato de Galicia. 2017, bronce en dobre mixto sub-13 no Campeonato de España, prata no Campeonato de Galicia sub-13 e bronce coa selección galega sub-15.
En este ano 2018, bronce en dobres mixtos sub-13, ouro no Campeonato de Galicia sub-13 e prata coa selección galega sub-15. Este ano, ademais, tamén foi convocada coa selección española de badminton sub-13. A Sofía incluírona, ademais, no equipo de seguimento do Centro de Tecnificación de Pontevedra, onde, ademais, podería ser adscrita. Cruzamos os dedos. Está tendo ademais un inicio de temporada Sofía na temporada sub-15 excelente con triunfos en categoría individual e dobres mixtos nos torneos regionais galegos. Entrega o premio a concelleira Dolores Castiñeira e recolle Sofía Álvarez Núñez. Parabéns para a Sofía tamén, desexamoslle moitos éxitos nesta temporada e a segunda deportista feminina con maior proxección galardoada este ano será Ainhoa Lameiro Rodríguez. Comezou no piragüismo con 12 anos, estivo no Centro de Alto Rendemento de Pontevedra e na actualidade está na Seu Durquel. Xa conta con un recoñecemento como mellor deportista galega de alto nivel e o palmarés tampouco é para menos. Campeona galega en K1 e C1 desde o ano 2014 ata o 2018. Campeona de España en C1 tamén eses 4 anos, campeona de España en K1 nos anos 2014 e 2016, subcampeona de España en K1 en 2017, participou en mundiais co equipo español junior tanto en kayak como en canoa e ten títulos europeos como a medalla de prata en canoa sub-16 na Copa Europeo Junior en Eslovenia nos anos 2016. En 2018 foi medalla de bronce na categoría C2 mixto junior con Pau Echaniz no Mundial de Ivrea en Italia. Aí é nada. Forte aplauso para Ainhoa Lameiro Rodríguez. Bueno, non era Ainhoa. Non era Ainhoa, evidentemente. Eu sou orgulloso de ela. Grazas, concelleira. E continuamos neste caso co premio ao deportista masculino absoluto. Neste caso tamén son dous os elexidos. En primeiro lugar, Aka Esaoui, o atleta, moitos kilómetros acumulados nas súas pernas entre as moitas metas que leva cruzado, case sempre entre os 10 primeiros. Este ano gañou a Corre por Salceda, a Pinga Pinga de Marín, a popular Vila de Redondela por segundo ano consecutivo. Foi segundo na media maratón os 21 do camiño entre Palas e Melide, unha carreira que ganou o ano pasado, subcampeón tamén na popular Abanca Semana Verde de Galicia en Silleda e tamén gañou a nocturna de Nigrán. Por todos estes e outros moitos éxitos na súa trayectoria recibe o premio Aka Esaoui, entrega neste caso José Luis González Rodríguez, concelleiro. Parabéns a Aka tamén, moitos kilómetros, como dicía eu, levan esas pernas. O segundo galardón para o deportista masculino absoluto é para Luís Fernández Pereira, piragüista, militou no Club Piragüismo Penedo ata o 2015, desde entón pertence ao Club Deportivo Miño Teixugos, formouse no Centro Galego de Tecnificación Deportiva de Pontevedra e tamén no Nacional da Seu Durquel. Forma parte do equipo nacional de slalom en distintas categorías e no seu palmarés figuran o Campeonato de España e Galego no ano 2013, foi subcampeón de España Junior en 2014, terceiro do mundo junior por equipos, repite como campeón de España e Galego en 2015 e en 2016 entra no equipo nacional absoluto onde segue agora mesmo. En 2017 conseguiu un sétimo posto no Campeonato do Mundo Sub-23. Este ano proclamouse campeón galego absoluto e quedou no posto 17 na Copa do Mundo Absoluta
e 16º no Campeonato de Europa Sub-23. Entrega o premio ao concelleiro José Luís e recolle a nai de Luís Fernández Pereira. Orgullosa, sen dúbida. Continuamos agora co premio a deportista feminina absoluta. Neste caso tamén a mesa de representantes elexiu a dúas. Unha delas é Lorena Pérez Alonso, balonmán extremo esquerda. Comezou a súa traxectoria no balonmán Caselas no ano 2000, pasou polo Atlético Guardés no balonmán Porriño, Sarro da Vigo e actualmente milita no Atlético Mecalia Guardés na división de honra, co que participa na Liga de Guerreras Iberdrola, na competición europea EHF Cup R3 e a Copa da Raíña. Coa selección galega xuvenil, Lorena conseguiu o terceiro posto no Campeonato de España en 2006 e coa selección absoluta primeiros e segundos postos en distintos torneos desde o ano 2010. Co balonmán Porriño proclamarase campeona da Liga Galega Xuvenil e o seu Campeonato de España en 2009, Campeonato Galego Senior en 2011 e semifinalista na Copa da Raíña en 2016. Entrega José Luís González e recolle Lorena Pérez Alonso. Parabéns para Lorena e, como dicía, hai unha segunda premiada, segunda deportista feminina absoluta, que é Laura Suárez Fernández, deportista de kayak polo que comezou a súa andaina no Club Penedo no ano 2012 e un ano despois comezou a practicar o kayak polo, esta modalidade. Xa no 2014 comezou a colleitar éxitos na Liga e no Campeonato Galego, que veñen gañando dende entón e meritorios segundos e terceiros postos noutros torneos e no Campeonato Nacional. Este ano xa se proclamaron campeonas da Liga Galega, terceiro posto na Liga Nacional e campeonas de España por autonomías. Laura xoga na selección española de kayak polo, onde conseguiron o 7º posto no torneo internacional en Bélxica, oitavas no Campeonato do Mundo Canadá 2018 e foi a número 16 de máximas goleadoras do torneo. Tamén logrou o trofeo Iberdrola a mellor xogadora no primeiro torneo de Liga Nacional en Castellón. Entrega José Luís González e recolle Laura Suárez Fernández. A seguir remando e collendo éxitos. Pois nesta gala do deporte o Concello de Salceda quere recoñecer ademais a dúas persoas que levan o nome de Salceda, ese sentir Salceda polo mundo adiante, fachendeando e non renegando das súas orixes. E o primeiro deses recoñecementos é para todo un ídolo de masas, un referente para moitos rapaces que xogan o fútbol. Ademais desa componente deportiva, o proxecto ten unha dimensión maior, unha dimensión educativa e importante aceno social, con apoio formativo para os nenos que o necesitan. A Escola de Denis Suárez, ademais, xa celebrou dos campus e agora no Nadal preparan novos torneos. Imos escoitar, como Denis non nos pode acompañar, están en plena liga, evidentemente nun club como Barcelona é difícil que os deixen libres así porque sí, así que hoxe non nos pode acompañar aquí, pero sí que nos enviou unha mensaxe e imos escoitala.
reconocimiento. Para mí es un orgullo llevar el nombre de Salceda de Caselas por todo el mundo y siempre lo he dicho, me siento orgulloso de pertenecer a este pueblo y nada, espero que estéis pasando una gran noche y desde Barcelona os mando un saludo y un abrazo muy fuerte. Nos pode acompañar esta noite que en sí está e a súa nai, María Ángeles Fernández Lita, que vai a recoller o premio de mans do alcalde Marcos Besada. Supoño que conservarás as plantas agora. Agora xa tes un sardín ben xeitoso. Mereceu a pena, entón. Grazas. E grazas a Denís por seguir levando a Salceda polo mundo adiante. E o alcalde queda aquí tamén para entregar ese segundo recoñecemento especial da noite, que é para un mozo tamén natural de Salceda, daquela fornada dos 80, que ia para xogador profesional de balonmán, pero quedou no intento. Quedou naquel das mans grandes, que si lle chaman. Descubriu outra gran faceta tan necesaria en tempos grises e tristes como é a de facer rir. Ele é David López Meleiro, aínda que o coñeceredes máis polo seu nome artístico, que é o de David Amor, como el, todo amor. Comezou a súa carreira como humorista no Rei da Comedia da Televisión de Galicia e logo seguiron outros espacios como Supermartes, O Luar, Aterrados Prodixios, O Programa, o seu propio espacio Supermaster, ou máis recentemente Con Amor e Compañía. Medrou, presentouse o casting do Club del Chiste, ten compartido escenario con grandes da comedia. Como actor e vencellado do deporte máis hilarante, tedelo visto na serie Gin Tony, interpretando o personaxe de Tito. Actor, humorista, deportista, salcedese de corazón, David Amor. Lle gusta máis un micro que un tonto unha piruleta. Vou a dar o testigo porque sí que nos vai dedicar hoxe unhas palabras. Gracias, Ana. Bueno, este ano está quedando moi repartido. Estou botando contas, vamos a ir cada un con un daqui. Un salcedense, un premio este ano. Po ano non vai a haber ninguén para levar o premio. Os do Tute que estén atentos que po ano levan premio do deporte. Bueno, para min é moi emocionante e ora, isto que se pasou a biografía, vouche facer unha maldade, porque para min é un ano moi especial, porque eu este ano, como xogador de balonmán, retireime, deixei de xogar este ano e foron 25 anos dedicados ao deporte. Para min hoxe é importante falar do deporte, que é o que levo dedicado máis da miña vida, aparte de facer do tonto, vivir do cuento. Eso vale calquera, verdad? Bueno, pero é verdad que estando aí vendo todos estes vídeos, todos estes rapaces e rapazas que saíron, pois un non pode evitar lembrarse dos seus propios fitos. E eu fun, bueno, vou non dicir eu, xa que non xo pasaron, eu fun subcampeón de Europa sub-18, subcampeón de Europa sub-20 ca selección española, fun subcampeón do mundo no 98 ca selección española, fun nomeado mellor xogador do balonmán no ano 99 e fun xogador da Soval e ascendí un ano co Teucro e me emociona porque hoxe estar aquí co deporte, como sempre parece que só está a outra parte, realmente o deporte é moi importante e hoxe vou falar do deporte máis especial que aquí en Salceda para min,
que foi o ciclismo, e o deporte está moi ben, o dos premios e o de acadar cosas importantes, pero o deporte é importante para todos, porque o deporte tamén son os pais e as nais que se levantan para levar os rapaces aos partidos, os adestradores que o fan por paixón, e toda esa xente que axuda que día a día haxa actividades, porque o importante está ben que haxa xente que gane premios, pero máis importante que os rapazas podan facer deporte. E eu quero un recordo moi especial a todos eses mestres e mestras que están hoxe aquí, que fixeron posible esa marcha ciclista, no que meu pai, José Luis, e a miña mãe Maribel tiveron que sufrir, porque cando marchamos con 7 anos eu quería volver e había que cargar aquelas bicicletas que daquelas eran moi pesadas nos maleteros dos coches, e lembro a Rosa co micro dando premios, que tamén había moitísimos premios na marcha ciclista. Había días que estábamos dando premios, duraba máis que unha etapa do Tour. Paquiño ca megafonía, Luis ca bicicleta, que ten un recordo moi especial para Español, o meu veciño, tamén moi vinculado ao mundo do ciclismo. E hoxe máis que siga loitando, que siga vendo deporte, que isto non quede só en hoxe, senón que unha sociedade sana é unha sociedade que fai deporte. Viva o deporte, viva Salceda e viva Picolla. Grazas, David. Grazas ao alcalde. E coido que agora imos facer un pequeno impás cunha demostración de baile oriental.
continuamos agora coas mencións especiais. Na historia do deporte de Salceda teñen destacado moitos deportistas, estamos vendo en diversas modalidades, pero para que les brille non podemos esquecer a importancia dos clubes, o traballo e o esforzo diario para permitir o desenvolvemento do deporte aquí en Salceda. Un traballo que se quere recoñecer tamén nesta gala. O Concello tiña unha débeda pendente con eles. Estas son as mencións especiais desta primeira gala do deporte. A primeira para Vanessa Pérez Oliveira, unha muller transgresora, valente e competitiva nun deporte tradicionalmente pouco aberto á participación feminina, das poucas que se atreveu a poñerse ao volante e abriu unha porta no mundo do motor para a igualdade, competindo de igual a igual, sen diferencia de sexo. Ademais, obtendo clasificacións máis que meritorias. Debutou Vanessa no ano 2007, competiu ata o ano pasado en rallies do Campeonato Galego e un par de participacións a nivel nacional no Rally Rías Baixas. Este ano quedou Vanessa en dique seco para dedicarse a súa recente maternidade. Forte o aplauso para Vanessa Pérez Oliveira. Entrega a concelleira Teresa Pérez. Grazas, Vanessa. A concelleira queda conosco porque vai facer entrega da segunda mención especial, neste caso para o Caselas Fútbol Club, por ser o club máis antigo de Salceda, con 51 anos de historia nada menos, fundado no ano 1967. Da súa trayectoria hai que destacar a clasificación para o Campeonato de España de Afeccionados representando a Galicia na temporada 73-74. Ascendeu a preferente na 76-77, a terceira división nacional na temporada 91-92, unha categoría na que lograron unha quinta posición na temporada 95-96. Ademais, o Caselas Fútbol Club foi clave na promoción deste deporte aquí en Salceda, xa que despois da súa fundación foi creando equipos de categorías inferiores para que os rapaces de todas as idades puideran xogar no seu deporte favorito. Forte aplauso para o Caselas Fútbol Club. Recollen o premio Héctor Almeida, Alexia Domínguez, Ignacio Pérez, MC Márquez. Entrega a concelleira Teresa. Parabéns ao Caselas Fútbol Club. E imos coa seguinte mención especial, neste caso para o mundo do motor, a Escudería Surco, polo recoñecemento recibidos dende a Federación Galega de Automobilismo, unha escudería que se fundou no ano 2001, que organizou o Rally Sur do Condado, sendo valorados como o mellor rally pola Federación Galega de Automobilismo nos últimos anos, e tamén participaron na organización do Rally de Regularidade Moucho do Condado. Entrega a concelleira Tere Pérez e recolle o premio Marcos Fontán Ojea Chiqui e Borja Valenzuela. Escudería Surco. E continuamos coa seguinte mención especial, neste caso vai para as dúas rodas, pro Club Ciclista Aragonta, por ser a iniciativa pioneira no ciclismo en Salceda. Naceu este club no ano 2007 como un grupo de amigos afeccionados a este deporte. Durante todos estes anos teñen organizado marchas e carreiras tanto de carretera como a de montaña, como a novena marcha BQT Raíña Aragonta.
require moita actividade de aquí. O Clube de Xadrez de Salceda pola promoción dun deporte minoritario, un clube que comezou alá polos anos 80 no Colexio Altamira, onde algúns profesores inculcaron aos alumnos a inquedanza na aprendizaxe do xadrez, competindo en torneos na escola durante unha década. Nos 90 formouse o equipo Xadrez Altamira, que participou na Liga Galega por equipos. No 2000, Sergio Lemos, Francisco Rodríguez e Manuel Fernández Alonso. Ao Clube de Baloncesto Caselas, e ahora imos con outro equipo, outra mención especial a un equipo salcedense que tamén xogan con unha pelota, pero neste caso máis pequena, o Balonmán Caselas. Mención especial por ser canteira de xogadoras na selección galega de balonmán, un equipo que ten logrado pois no seu palmarés o segundo premio da Copa Federación Primeira Autonómica Feminina no 2016, subcampeonas na Liga Primeira Autonómica Feminina no 2015-2016, a Copa Delegación Xuvenil Feminina no 2000-2002, ou foron campeonas da Copa Delegación Primeira Xuvenil Feminina na tempada 2000-2001. Hai que destacar tamén a actuación do Club Balonmán Caselas en balonmán praia. Foron terceiros clasificados no Campeonato de Balonmán Praia de Cangas, terceiros tamén no Campeonato de Balonmán nese mesmo en 2011-2012, e o segundo lugar Máster S Femininos Torreira 2018-2019. Hai que destacar neste caso as xogadoras que pola súa traxectoria dentro do clube pois teñen unha carreira importante, que son Beatriz Ozores, Lorena Domínguez Castro, que xogou na selección española, Fara Souto, Sara González, Andrea Brandao, Noelia Pérez, Rocío Pérez e Yolanda Rodríguez, que estiveron na concentración da selección española, e Vanessa Montero e Iris San Juan. Entrega o premio Miguel González e recollen o premio membros e membras da directiva do club, José Luis, Alfredo, Luis, Ana Belén, María Pilar e Delmiro, e as xogadoras Laura e Andrea. Parabéns, e continuamos con máis mencións especiais, neste caso para o equipo Kickbox Salceda, que naceu o 1 de xuño de 2012, foi inaugurado polo mestre e mentor Simón González, que foi 13 veces campeón do mundo de kickboxing, toda unha lenda desta modalidade en España. Nestes 6 anos, este clube acadou moi bons resultados en todas as competicións oficiais, tanto a nivel regional como nacional,
e tamén conta con categorías bases con total de 30 nenos e nenas formándose nesta disciplina. Membro destacado do clube pola súa traxectoria é Daniel Fernández Pérez, campeón galego de España de full contact e kickboxing. Entrega o premio Miguel González, o concelleiro Miguel González e recollen Santiago Morais, Daniel Fernández e Gabriel Pereira. E continuamos con máis, grazas concelleiro, imos continuar con máis mencións especiais para outro clube que traballa arreo aquí en Salceda, neste caso é o Club Penedo, que recibe esta mención especial por acoller as figuras máis destacadas do piragüismo de Salceda. É o clube campeón de España da promoción no ano 2016, terceiro clasificado de España de promoción no 17, o único galego en conseguir subir ao podio nunha Copa de España en slalom olímpico, campeón galego de promoción nos anos 2016, 17 e 18 e cuarto clasificado por clubes no Campeonato de España en kayak polo. Neste ano 2018 participan no Campeonato de España de kayak polo por autonomías, quedaron campeonas de España, masculino sub-16 quedaron prata e o masculino sub-21 obtiveron a medalla de bronce. Quedaron terceiros por autonomías no cómputo xeral. Destacar neste Club Penedo unha serie de competidores a nivel individual que destacaron pola súa traxectoria deportiva dentro do clube. Son Cristina Domínguez, Estela Domínguez, Yolanda Barros e Carlos Alberto Méndez Rodríguez. Entrega o premio a concelleira Verónica Tourón e recollen Telmo Paramos, Marcos Fortes, Juan José Ricón, Carlos Alberto Méndez Rodríguez. Parabéns ao Club Penedo por todos esos éxitos. E continuamos con máis mencións especiais. Neste caso, as mencións especiais históricas que recaen, neste caso, en primeiro lugar, na persoa de Miriam Fernández Moreira, natación con aletas e a súa modalidade. Participou en campeonatos de España de natación por clubes e por categorías entre os anos 2001 ata 2007 con aletas, quedando no ano 2005 terceira en dúas probas no Campeonato de España Júnior Absoluto. Participou tamén no Campeonato do Mundo da apnea. Por isto, por toda esa trayectoria, recibe o premio Miriam Fernández Moreira de mans da concelleira Verónica Tourón. Continuamos con estas mencións especiais históricas. O seguinte homenaxeado é Rodrigo Vila González na modalidade de automobilismo.
piloto desta vila de Salceda de Caselas, destacado sobre todo nos campeonatos galegos de montaña, onde foi varios anos campeón da súa clase. Sobre o ano 2008 pasas a competir en rallies co seu Citroën AX, facendo papéis moi destacados e gañando a coches que eran moi superiores a ese AX grazas a súa destreza pilotando. Os seus mellores resultados en rallies foron o 13º posto no Rally Surco 2014 Rally Rías Baixas 2018. Forte aplauso para Rodrigo Vila González. Seguinte mención especial histórica para Roberto Vaqueiro Farrapeira, medio centro do equipo cadete do Porriño Industrial e que este ano recibía a mellor das noticias na súa carreira e que foi convocado á selección española de fútbol. Forte aplauso para Roberto Vaqueiro, entrega o premio Primitivo González. Pois a seguinte mención especial histórica tamén vai para o mundo do fútbol, neste caso para Rafael Pérez Cabaleiro, que foi xogador no Real Madrid como cadete e xuvenil. Entrega tamén o concelleiro Primitivo González. Non recolle Rafael Pérez, que non nos pode acompañar, sino que recolle a concelleira de Deportes no seu nome, Carla Pérez. E continuamos con máis mencións especiais históricas. Outro nome destacado, o de Víctor Besada, tamén xogador de fútbol, xogador no Real Club Barcelona desde cadete a xuvenil. Comezou xogando na base do Porriño Industrial e do Celta aos 14 anos, que fichou polo Barça, onde pasou por todas as categorías ata os 19, ata o Barça B, incluso debutando co primeiro equipo nun partido da Copa Cataluña. Con 22 anos foi ao Barça e logo en segunda división B no Palencia, o Rápido de Bouzas e o Coruxo, e con 28 xogou no Areas, no Porriño Industrial, no Atios, ata este verán que Víctor decidiu colgar as botas. Parabéns para Víctor Besada, entrega o premio Primitivo González. Continuamos con máis mencións especiais históricas. Xa me estaba liando aquí coa chuleta, que neste caso recae na figura de Rubén Estevez González, que comezou con 10 anos no Porriño, pasou polo Gran Peña, as categorías inferiores do Celta, os xuvenis Caselas, no Pontevedra segunda B, Compostela segunda división A, militou aos 22 anos no Tenerife B e na primeira división co Tenerife. Estivo unha temporada no Extremadura e na actualidade no Portugal Valenciano, terceira división e segunda B. Forte aplauso para Rubén Estevez González, entrega neste caso o concelleiro Santiago Rodríguez Davila. E agora sí, grazas Primitivo.
Asumiche máis funcións das que deberías, que che subamos o soldo. Continuamos con outra mención especial histórica, estamos chegando xa case ao remate, neste caso para Arturo Campos Lorenzo, na modalidade de moto acuática. No 2011 foi campeón galego de circuito de rally Runabout F1, segundo no Campeonato de España desta modalidade, terceiro clasificado no Campeonato de España en slalom Runabout F1, campeón de Copa do Circuito Rei Runabout, subcampeón en rally Runabout F1. Por todo isto e por un palmarés envexable nesta modalidade de moto acuática, Arturo Campos Lorenzo, mención especial histórica, entrega o premio Joaquín Núñez. No, Santiago. E tampouco pode estar, así que recolle Carla Pérez, que hoxe leva unha serie de premios para casa. Derradeira mención especial histórica, neste caso lle tocaba ao concelleiro Joaquín Núñez, verás. Non quero despois que haxa tensións no goberno municipal pola entrega de premios na Gala do Deporte. Imos coa derradeira mención especial histórica, neste caso é para modalidade de motociclismo, para Gonzalo Fernández Cabaleiro, que no ano 94 quedou campeón galego da categoría Super Sport 600 cm3, fichou no 95 por un equipo de Vilarreal, a casa oficial de Honda, e correu no Campeonato Nacional Portugués, quedando quinto, e no galego quedou terceiro. No 96 volveu a competir no Campeonato Galego, no Portugués e de España, no de Resistencia co equipo Ducati, e no Campeonato de Calafat en Cataluña quedou no segundo posto. No 97 quedou subcampeón galego e cuarto no Nacional Portugués. No Campeonato Galego de Vespa foron campeóns no circuito da Madalena en Pontevedra. Gonzalo tamén corre no Campeonato Galego de Supermotar e no Campeonato Galego de Enduro, onde gañou unha carreira en la Liga na categoría de veteranos. Por todo isto, recibe o premio hoxe Gonzalo Fernández Cabaleiro. Entrega, agora sí, o concelleiro Joaquín Núñez. E Gonzalo Fernández Cabaleiro transformouse na súa irmá Sandra. Grazas, concelleiro. E agora imos chegando ao remate, pero un dos momentos máis especiales desta primeira gala do deporte, unha mención especial que o Concello quixo facer a título póstumo a figura de Manuel Domínguez San Juan, unha mención póstuma a unha vida dedicada ao deporte, unha persoa que dedicou moitos anos ao baloncesto, en concreto a directiva do Club Baloncesto Cancelas, a que pertenceu durante 17 anos, desde o ano 2001 ata o 2018, gran parte deles traballando como secretario do clube xunto a Manel González Rodríguez. Recibe o premio a súa viúva Mari e a súa filla Silvia, e entrega o alcalde Marcos Besada.
poñemos este broche, este punto final musical a esta primeira gala do deporte de Salceda. Como dicía ao comezo, agardamos que sexa a primeira de moitas. Hai moita canteira neste concello e moitos deportistas que merecen recoñecemento, así que daqui en diante supoño que se irá pagando esa débeda pendente con todos eles e con todos os clubes deportivos do concello. Agora quería convidar a todos os galardoados a que subiran para facer unha foto de familia e a todos os asistentes que despois tedes un cóctel ao que vos convida o Concello de Salceda. Grazas a todos por vir, por participar, por asistir, por estar, por ser e por existir. Grazas.